E xa coñecemos as 4 formacións gañadoras do concurso Interritmos Sons do Rural. Son Leni Pérez e Roberto Comesaña, Fixe Trío, Majúa e As Lembranzas. A final celebrouse este sábado no Náutico de San Vicente do Grove. Durante toda a xornada, 10 grupos e artistas pasaron polo escenario para presentar as súas propostas musicais nesta iniciativa impulsada polos GDR do Salneso Iaumia, Ribeira Sacra Courel, Comarca de Lugo, a Asociación de Loa e as de Comor. A xornada do sábado completouse coa palestra Os Sons no Directo, que abordou os segredos das mesas de son da man dos técnicos de son Ovidi Graels e Fernando Campos. Agora, os 4 grupos escollidos polo xurado neste concurso Interritmos realizarán un circuito musical en vivo polos territorios dos grupos de desenvolvemento rural que organizan o proxecto. Así, o día 1 de xullo actuarán no Paseo do Río Narla en Friol, en Lugo. En setembro farano en 2 datas, o 15 na Praza Pública da Ponte Carreira, en Frades, e o 22 no Pazo de Goiáns, en Boiro. Finalmente, en outubro será o día 6 nas Nogais e o día 7 en Samos. Agora, facemos, se lles parece, un alto no camiño e de contado recibimos aquí no Plato das Novas a alcaldesa de Meis en funcións, Marta Giraldez.